boa noite a todas e todos. Na Xunta de Voceiros celebrada esta mañá, o alcalde de Ribeira propuxo aos representantes de todos os partidos que integran a corporación destinar unha partida de €500.000 para facer fronte á suba de servizos básicos. Os fondos proceden da transferencia prevista para o exercicio 2022 por parte do Estado, que debería incorporarse como unha nova partida aos orzamentos municipais actualmente prorrogados. No ano 22, a participación dos tributos do Estado pois prevé un aumento considerable pola maior actividade económica que hubo o ano anterior, que é o que sirve de base pois a última liquidación para poder enviar fondos, pois temos un aumento de fondos cercanos aos €800.000, que en caso de non poder aprobar o que é un presupuesto, pois é imposible dedicarllos a xente, non? Por iso eu vou a buscar as fórmulas para que os grupos apoien a posibilidade de incorporar eses cartos que en definitiva se pretenden que podan axudar ás familias. Este máis de €500.000 iría destinado a un paquete de medidas para gasto social e dinamización da economía local. Vamos a facer os números, ver se é posible esos 500.000, se incluso se podrían superar, pero basicamente significa que axudemos a esas, digamos, actividades e gastos recurrentes que ten a xente que subiron dunha forma moi importante, como pode ser o alimento, como pode ser outro tipo de gastos que son a electricidade ou ben de combustibles, os que usan gasoil na súa casa, etcétera, etcétera. Dende o Executivo entenden que sería a fórmula máis axeitada para facer fronte ao encarecemento da enerxía e materias primas, posto que a baixada de tributos implicaría unha notable reducción dos servizos municipais.